A conclusión do período do estival supuxo a finalización de moitos contratos e iso ten unha traducción directa nos datos do paro na comarca do Barbanza. O número de persoas inscritas nas oficinas incrementouse en 399 persoas no último mes. Ningún municipio da comarca librase do ascenso, sendo Ribeira, Noia e A Pobra os concellos nos que a subida é maior. O incremento en Arousa Norte é de 214 persoas, en Noia de 125, en Muros de 49.